Poucos casos impactaron tanto na nosa sociedade como de Ana Orantes. Estou segura de que ti tamén a coñeces. Esta muller foi no 1997 á televisión a contar o seu caso. Reuniu a fortaleza e o valor para facelo e deixou a todo o Estado español cos pelos de punta. Relatou que o seu marido levaba maltratándoa durante toda a súa vida. Ana foi das primeiras mulleres en denunciar na televisión e de maneira pública a violencia de xénero. Esa lacra que perdura e da que non nos damos librado. Pero como xa sabedes, este non é tan só un problema actual. A violencia estrutural contra as mulleres leva dándose dende tempos inmemoriables. E a Idade Media non foi menos. As mulleres éramos seres inferiores e tiñamos que depender, na maioría dos casos, dos homes para poder vivir. Hoxe, a miña máquina do tempo tróusenos ata o século XV para coñecer a unha muller que tamén tivo moito coraxe. Hoxe, en Códice Feminino, temos a María Pimentel de Castro. Boas, María. Ola, Lara, a verdade é que me deixas un pouco fría, porque eu, cando te coñecín, pensei que no século XXI ibades estar máis avanzados. A ver, evidentemente, o benestar e os dereitos das mulleres no Estado español avanzaron, pero, bueno, a violencia de xénero continúa sendo un gran problema nas nosas vidas, tanto a física como a psicolóxica ou incluso a simbólica. Así que agradeceche moito que os estes aquí para contarnos a túa historia. Non tens que agradecelo, se pode axudar algo na túa época. Pois mira, estou segura de que sí. Moitas veces xorden moitos mitos arredor da violencia de xénero. É moi importante derribar estes mitos e coñecer a verdadeira historia e poñer en valor a memoria histórica. Debería caerlles a cara de vergoña, só de pensar no que tiven que pasar eu e outras mulleres, como a Raíña Urraca, por exemplo. Sei, no. De feito, ela tamén vai pasar polo Códice Feminino, tamén vai viaxar no tempo con nós. Ela tivo unha vida moi intensa. Sí, imagino. Pero bueno, hoxe estamos aquí para falar de ti. Ponos un poquinho en contexto. Quen eran os teus pais? Pois meu pai era Juan Pimentel, señor de Allariz e de Milmanda. E miña nai, Juana de Castro, señora de Valdeorras e Manzaneda. Nací nunha familia acomodada, nobre e con bastante patrimonio. E casaches co conde de Ribadavia, non? Así é. O meu primeiro marido foi Bernardino Pérez Sarmiento. Casamos o 22 de maio de 1473. E podes falarnos un pouco del? Pois el viña tamén dunha familia nobre, o que pasa é que foi un fillo bastardo. O seu pai tivo cunha escrava que se chamaba Úrsula, pero tivo moita sorte porque a súa madrastra, Teresa de Zúñiga, acolleuno e quixo como un fillo biolóxico. A Teresa tamén a imos ir de visitar. De feito, no próximo capítulo. Pero vaya, o karma ás veces patina un pouco. Xa, pois a Teresa quería casalo cunha sobrinha que se chamaba igual, Teresa de Zúñiga. E eu non lle desexo mal a esa rapaza, pero maldito el momento que me escolleu a min. Pero ele non lle cumpriu o desexo a súa madrastra. Non che digo, o mal agradecido ese. E 3 anos despois de finar, casamos. E tivestes fillos? Tivemos, convertínme na condesa de Ribadavia e tivemos 2 fillas. E cando comenzaron a ir mal as cousas entón? Pois non o recordo exactamente, pero il comezou a insultarme, a pegarme, e incluso unha vez deixoume encerrada nun castelo. Dios, que horror, sinto moito que tiveras que pasar por iso. E non contente con todo iso, coaccionoume para pedir o divorcio. Ostras, e iso? Pois sabe, Vil, non sei se foi porque non tivemos un fillo varón ou polo que. O caso é que iso, díxome que pedise a nulidade matrimonial. Que miserable. E eu así o fixen. Primeiro, fixenlle entender que argumentara que o noso matrimonio non era válido porque casara primeiro con aquela Teresa de Zúñiga. Pero eu non quería quedar cos brazos cruzados e escribiñe unha carta aos reis católicos redactando todo o maltrato que me fixera pasar. E para pedir que vos divorciaran? Non, para relatalo e acusalo ante a máxima autoridade. Pero entón supoño que Bernardino pagou polo que fixo. Oxalá, cariño, pero iso non foi posible. Os reis citárono a unha audiencia, pero il dixo que estaba enfermo e que non podía ir. Ti pensas que alguén veu aquí para pedir explicacións polo que fixo? Nin o detiveron, nin nada. Pero bueno, polo menos logrei salir do matrimonio con ese bandallo. Que forte todo isto que me contas. Pero María, tes que estar orgullosa, verdad? Porque sentaches un precedente. E a nós, dende o século XXI, permítenos saber que na Idade Media as mulleres podían denunciar se lles pegaban e reclamar o seu benestar. Non todas, só as nobres, as máis poderosas. Pero que demostraras que tes capacidade xurídica xa é un montón. Antes mencionaches que Bernardino foi o teu primeiro home. Iso é porque houbo máis? Así é. Casei con Bernal Casal uns anos despois. E que tal? Pois mellor, pero xa basta de falar de homes, non? Tes razón. Eu entereime porque no teu testamento aparece el, aínda que lles deixaches a maioría dos teus bens ás túas fillas. E alén das propiedades, que xa supón bastante capital do noso señor,
Chamou a atención que tamén lles deixaches os gatos. Sí, pero non calquera tipo de gatos, E logo que eran? Eran animais de pedigrí? Non, eran gatos de Algalia. Os gatos de Algalia que teñen de especial? Pois cerca do rabo teñen unhas glándulas que segregan unha sustancia que serve para facer perfumes. Imagino que eso non o tiña calquera. A ver, non. Esa foi unha mostra máis da riqueza do poder de María Pimentel de Castro. Grazas á súa posición, conseguiu separarse do seu marido. Sen embargo, cantas mulleres ao longo da historia tiveron que soportar violencia por parte dos homes, dos pais, dos familiares ou mesmo de descoñecidos? E o peor de todo é que siga acontecendo. A día de hoxe, o número de mulleres asasinadas por violencia de xénero no Estado español ascende a 45, tan só no ano 2025. Unha auténtica barbaridade. Loitemos por un mundo no que non exista nin o patriarcado nin o machismo. Loitemos por un mundo no que rompamos cos estereotipos de xénero. Loitemos por un mundo máis feminista e máis xusto. E lembremos as mulleres que deixaron pegada na nosa historia. Para iso, abramos o Códice Feminino.